Primeira das 6 xornadas de folga no sector do metal convocadas pola CIGA, Comisión Sobreiras e UGT na provincia de Pontevedra. Vilagarcía colleu a manifestación principal desta xornada para reivindicar melloras no seu convenio. A xornada de folga arrancou xa na quenda de madrugada, segundo os sindicatos, cun seguimento prácticamente total. Prácticamente o 99,5% das empresas e dos traballadores secundaron a folga. Quedan exactamente esta empresa como é Indalsun aquí en Caldas, que sempre se caracterizou por coaccionar os traballadores e con amenazas de despido se non viñan a cumplir coa súa xornada laboral no día de hoxe, non? Nesta empresa de Caldas, a CIGA, sindicato maioritario no sector, organizou un piquete informativo. Houbo accións deste tipo noutras empresas da contorna, como en Estrugas en Valga, Calmear en Vilanova, Talleres Pintos en Meaño ou Acernor en Cambados. Logo de varias mesas de negociación, recorren á folga na procura de melloras laborais para os traballadores. Fundamentalmente as términos económicos, que o que hai encima da mesa ahora non cubre as expectativas económicas debido á incerteza que hai salarial de carestía de vida, e tamén o tema das melloras no medio do naval, non? Un sector que está en crecemento, está tendo carga de traballo, e os empresarios, a patronal non se dá conta de que ten que facer, de que se pide personal cualificado, evidentemente ten que asumir o custe que se conleva, que é dignificar o sector, respetar os dereitos dos traballadores. Reclaman tamén equiparar o convenio pontevedrés aos das outras 3 provincias galegas no referente á subrogación. A subrogación é para aquelas empresas que optan, mediante un concurso público, a un servicio de mantemento dun servicio esencial, como pode ser telecomunicacións, eléctricas ou no tema eólico, non? Todas esas empresas que están facendo ese tipo de servicio esencial o fan mediante un concurso público. Cando ese concurso remata, as empresas que son adjudicatarias dese servicio, os traballadores non teñen garantía de continuar nese posto de traballo, co cual, tan importante para a CIGA é que o incremento salarial como é garantizar o futuro dos postos de traballo, non? Os sindicatos lamentan a postura da patronal e a sucesión de reunións nas que non se avanzou nada. O último encontro o pasado luns e sen previsión de novas xuntanzas. A patronal se levantou da mesa sin prácticamente nada, nos amenazou dicindo que era esa última oferta que hai, un 14% de incremento salarial a 4 anos. Para nós, a temporalidade a 4 anos é unha temporalidade enorme e nos estaremos dispostos a chegar a un acordo de convenio que contemplara 2 ou 3 anos. Nós fixemos propostas para 2 anos, incluso para 3 anos, ou facer un convenio de transición, e non hai maneira. Están enrocados en 4 anos, o último que tiñamos era un 14,5, pero sacrificando o oficial de primeira, sacrificando a subrogación de algún por sectores, como incluso planteáramos. Na manifestación deste xoves en Vilagarcía participaron centos de traballadores. O percorrido inicial entre as Carolinas e o ramal viuse afectado. Para evitar o colapso do centro da cidade, o Concello decidiu limitalo. Non entendíamos por que o Concello nos limitaba a poder facer uso dese percorrido que era dende a Rotonda das Mans á Rotonda do Ramal, non é nada máis. Sin embargo, agora nos cortan e vamos a rematar no Concello. A intención dos sindicatos será rematar esta manifestación cunha sentada diante da Casa do Concello de Vilagarcía.